Deixamos atrás a Idade Media e damos comezo a unha nova etapa na historia, a Idade Moderna. Lembrade que no século XIV, durante a Idade Media, houve unha gran crise que empezou a superarse durante o século XV, iniciándose así un período de lenta recuperación. A poboación aumentaba pouco a pouco, debido ás fames causadas sobre todo polas malas colleitas, as guerras e as epidemias. Ese aumento de poboación apreciábase sobre todo no crecemento das cidades. A sociedade seguía sendo unha sociedade estamental, con dous grupos ben diferenciados. Os privilexiados, nos que estaban a nobreza e o clero, e os non privilexiados, onde estaban os comerciantes, propietarios agrícolas, artesáns e mendigos. A agricultura e a gandería seguían a ser as actividades económicas máis importantes, e a artesanía, que estaba controlada polos gremios, era de baixa productividade e o comercio realizábase fundamentalmente en mercados locais. Importante era o comercio que se establecía con Extremo Oriente, de onde chegaban a seda que viña de China e especies como a pementa, o cravo ou a canela que se empregaban para conservar e condimentar os alimentos e que procedían da India ou de Sri Lanka. Eran fundamentalmente os comerciantes italianos de Xénova e Venecia os que controlaban este comercio. Este comercio quedou interrompido cando no ano 1453 os turcos conquistaron Constantinopla, xa que esta era a porta de entrada en Europa dos produtos que chegaban de Oriente. Os mercadores tiveron que buscar itinerarios alternativos para chegar a Asia. Así, Europa emprendeu durante os séculos XV e XVI unha gran expansión que lle permitiu coñecer con maior exactitude como son a terra e os territorios que a conforman. Estas exploracións foron posibles grazas a que houbo enormes avances na navegación, con novos instrumentos como o astrolabio, o cuadrante, a corredeira ou o compás. O astrolabio e o cuadrante que medían a latitude a partir da altura sobre o horizonte do Sol e a estrela polar. A corredeira era unha corda que lanzada ao mar permitía estimar a velocidade de navegación. E o compás, que chegou do Oriente, tiña unha agulla imantada que sinalaba o norte e permitía navegar sen ver a costa. Tamén se elaboraron cartas de navegación que debuxaban as costas e as rutas mariñas. Son os chamados mapas portolanos. Ao mesmo tempo, incorporáronse melloras nos barcos, como foron o temón, as velas triangulares e cuadradas que facilitaban o cambio de rumbo e permitían navegar a maior velocidade. Tamén se construíron novos barcos, como a carabela, que eran moito máis rápidos e con maior capacidade de carga, ou o galeón, que tiña ademais máis capacidade de carga e ía armado con canóns. Todos estes avances na navegación facilitaron que dous países europeos da época, como eran o Reino de Portugal e o Reino de Castela, se lanzaran á exploración de novas rutas comerciais con Oriente e o descubrimento de novas terras. Imos comezar polas exploracións portuguesas. Desde comezos do século XV, Portugal quería topar unha ruta cara a India, distinta a que utilizaban os comerciantes italianos e musulmáns, evitando a navegación polo mar Mediterráneo. Así, Enrique o Navegante, fillo do rei João I de Portugal, reuniu os cartógrafos, astrónomos e construtores de barcos para formar pilotos de expedicións e elaborar mapas cada vez máis precisos cos datos proporcionados polas viaxes. A inicios do século XV, Portugal conquistou Ceuta e chegou ás Illas Madeira e as Azores. Con posterioridade ocuparon as illas de Cabo Verde e chegaron ao Golfo de Guinea. No ano 1488 alcanzaron o Cabo de Boa Esperanza, no extremo sur de África, o que lles deixaba o paso aberto cara ao Océano Índico. Xa no ano 1498, unha frota ao mando de Vasco da Gama chegaba á India e alcanzaba o seu obxectivo. Continuamos entón coas exploracións da Coroa de Castela.
Temos que falar de Cristóbal Colón, un navegante que estaba convencido de que a Terra era redonda e pensaba que era posible chegar a Asia navegando cara ao oeste, para traer así as especies e a seda que eran moi valoradas en Europa. Cristóbal Colón presentou o seu proxecto ao rei de Portugal, que o rexeitou, porque os portugueses xa conseguiran dobrar naquel momento o Cabo de Boa Esperanza. Colón dirixiuse entón a Castela, onde os reis católicos, despois da conquista do reino nazarí de Granada, decidiron financiar a súa viaxe. O 3 de agosto de 1492, Colón partiu con 2 carabelas e unha nao do porto de Palos de la Frontera, en Huelva, cara ás Canarias. Despois de aprovisionar os barcos con alimentos e auga, continuaron a súa viaxe o día 6 de setembro. O día 12 de outubro avistaron terra. Chegaron á illa de Guanajarí, a que chamaron San Salvador. Lembrade que o día 12 de outubro é un día festivo en España. É o día da Hispanidade, que lembra este descubrimento. Tras esta viaxe, Colón fixo 3 expedicións máis para explorar aquelas terras, pero morreu crendo que chegara a Asia. Anos despois, un navegante italiano, Américo Vespuccio, demostrou que aquelas terras pertencían a un novo continente, que recibiu na súa honra o nome de América. Neste afán viaxeiro e de descubrir novas terras, estableceuse entón unha rivalidade entre Portugal e Castela sobre os dereitos das terras que se ían explorando. Castela e Portugal asinaron en 1494 o Tratado de Tordesillas, no que se decidiu trazar un meridiano a 2000 km das Illas Azores. As terras localizadas ao oeste serían para Castela e as situadas ao leste serían para Portugal. Quedarían para Castela a maioría das terras de América e para Portugal os territorios de África, Asia e Brasil. Estes descubrimentos supuxeron a creación de 2 grandes imperios ultramarinos, o español e o portugués. As exploracións posibilitaron un mellor coñecemento das terras e océanos do planeta e o achado de novas especies vexetais e animais. Unha viaxe posterior demostrou que a Terra era esférica. Foi a viaxe que saíu de Sevilla no ano 1519, capitaneada por Fernando de Magallanes. Esta expedición dirixiuse a América, bordeou o continente cara ao sur, cruzou o estreito que unía os océanos Atlántico e Pacífico, o que se lle chamou Estreito de Magallanes, e continuou polo Pacífico cara ás Filipinas, onde Magallanes morreu. Tomou o mando Juan Sebastián Elcano, que continuou polas Illas Molucas e regresou a España no ano 1522, bordeando África. Despois do descubrimento de América, iniciouse o proceso de colonización, é dicir, o de converter estas terras en colonias para España e así conquistalas e explotalas económicamente. Ademais do motivo económico, a monarquía hispánica aludía á necesidade de converter aos indios ao cristianismo. É por iso polo que gran número de monxes de numerosas ordes religiosas van a viaxar a este novo continente. Ademais, fundáronse numerosas cidades en todo o continente, creáronse portos para o comercio e para a chegada de buques. Para conseguir isto, enfrontáronse as máis poderosas sociedades indíxenas da época, en especial o Imperio Azteca, o Imperio Inca e o Imperio Maya. Os incas formaban un gran imperio nas terras de Perú, Ecuador e parte de Bolivia. A súa capital era Cuzco. Eran politeístas e adoraban o sol. Construíron grandes fortalezas de pedra como Machu Picchu e unha rede de estradas. Cultivaban millo e patacas e criaban animais como as llamas e as alpacas, das que obtiñan alimento e usaban ademais como medio de transporte. Os aztecas vivían nas terras de México. A súa capital era Tenochtitlán. Eran politeístas e levantaron cidades amuralladas, palacios e templos, moitos en forma de pirámide.
Eran un pobo guerreiro e posuían grandes coñecementos de astronomía. Inventaron un calendario moi preciso. A agricultura era a súa principal actividade, aínda que tamén traballaban o ouro e elaboraban cerámica. Os maias ocupaban o sur do actual México, Guatemala e Honduras. A súa capital era Chichén Itzá. Vivían en cidades gobernadas por reis sacerdotes. Eran excelentes astrónomos e matemáticos e edificaron palacios e templos con forma tamén de pirámide. A agricultura, a artesanía e o comercio eran as súas actividades principais. Neste vídeo fixemos unha introdución á Idade Moderna, na que analizamos como era a sociedade e a economía no seu inicio, e como o desenvolvemento tecnolóxico permitiu as exploracións de novas rutas marítimas e o descubrimento de novas terras que darán lugar a unha nova forma de entender o mundo. Vémonos no seguinte vídeo.